O Concello do Carballiño despide aos nenos saharauis do programa SOGAPS cun agasallo tras unha visita cultural. O Carballiño acolleu a actuación do Mago Paco para fomentar a lectura entre os máis pequenos, parte da iniciativa Ler Conta Moito da Xunta de Galicia. Rivadavia dá comezo hoxe as actividades para a nova edición da Festa da Historia, que celebrará o seu gran día mañá sábado. O Arenteiro segue preparándose para a nova tempada, mañá enfréntase ao Cultural Leonesa en Espiñedo. Ola a todos, moi boa noite. Que tal? Hoxe o Concello do Carballiño acolleu os nenos e nenas saharauis que viñeron á vila de acollida grazas á iniciativa do programa SOGAPS. Elles entregaron un pequeno agasallo de despedida. Hoxe o Concello do Carballiño recibiu a un grupo de nenos e nenas do Sáhara que chegaron a Galicia grazas ao programa SOGAPS. Tras asistir ao espectáculo do Mago Paco hoxe ás 11 da mañá, os nenos e nenas foron convidados a visitar o concello, onde recibiron un agasallo de despedida. Contar que hoxe na biblioteca do Carballiño había un contacontos dentro do programa Ler Conta Moito da biblioteca. Aproveitamos para invitar aos nenos saharauis a que viñeran a velo, despois pois que viñeran a coñecernos o alcalde, un pouco, bueno, pois coñecer a súa historia e tamén que les coñeceran ao noso concello. Dar as gracias a todos outra vez, pasarlle a palabra ao alcalde e a Juan, que creo que o que de verdad nos ten que contar a importancia de todo isto. Isto, como decía ben Lorena, é moi importante porque son nenos que están en campamentos de refugiados do Sáhara, nos cales ali as necesidades máis básicas pois non as poden cubrir. Entón, este programa traemos nenos, concretamente para Galicia este ano trouxemos en dous avións coa asociación SOGAPS 290 nenos, dos cales este ano creo lembrar que se operaron 28. O sea, hai nenos que veñen con necesidades de médicas importantes e de alimentación. Témolos desde julio hasta agosto. Pero aparte de que o beneficio peles para nós tamén, no noso caso temos unha nena que é filla única, e tamén supón, tamén un aprendizaje para os nenos daqui, non? O sea, teño unha relación ao final de irmás. Outro día, antes de onte, viña no coche e miña filla Carmela dicía a Yamila, bueno, a veces discutimos, pero ya somos casi como hermanas. Ao final crees un vínculo e os nenos daqui acaban aprendendo moito de humildad e de aquí que se compra todo e que teñen todo, e que era vese que ali, pois, a humildad que veñen e se enseña moito. De feito, e bueno, mediante a asociación recollemos alimentos e mediciñas, tamén para mandar alá con programa sanitario que temos ali. SOGAP son as siglas de Solidaridade Galega co Pobo Saharaui, unha organización non gubernamental sen ánimo de lucro que busca mellorar as condicións de vida tanto dos refugiados saharauis como da poboación residente no Sáhara Occidental ocupada por Marrocos. Como parte dun dos programas de actividades, a asociación organiza intercambios para nenos saharauis de ata 12 anos. Dende xullo ata agosto, os nenos e nenas son acollidas por familias galegas, ofrecéndolles a posibilidade de vivir unha experiencia cultural que facilita a aprendizaxe mutua entre nenos galegos e saharauis. Os pais e nais de acollida afirman estar moi contentos coa iniciativa e dende a asociación e dende o concello animan a cidadanía a apoiar este importante proxecto. Nenos, é importante que estén aquí esos dous meses, que lles axuda moito coa alimentación, as visitas ao pediatra, aos dentistas, no seu desarrollo. Polo menos, cando salen de aquí esos dous meses, que hai moita xente que me din, é unha pena, porque despois, claro, vanse para lá. Sí, pero estes dous meses que teñen aquí lle sirven para afrontar o resto do ano alá. E, bueno, pois animo a calquer persona que queira coller un neno ou participar na recollida de alimentos ou calquer cousa, pois que se poña en contacto coa asociación e calquer dúbida, pois os poñen conocimiento. E os nenos, sabedes que, ou sabemos xa, os que temos anos, que a xuventude, das vivencias que temos na adolescencia, márcanos.
Isto dos meses é o que di Juan. Xa non é ir ao pediatra, ir ao... é cambiar de vida, ver mundos e, sobre todo, ver uns pais maravillosos da acollida, que é toda esta xente. Xa digo, dende aquí, dende o Concello, animar a todos os veciños do Carballiño a sumarse a estes programas e a facerlle a vida máis agradable ás generacións do futuro. O mundo vai cada vez ser máis global, Carballiño vai ser un punto máis nese mundo global, pero o mundo vai ser dos novos e da xuventude. Sí. E hoxe o Mago Paco chegou á Biblioteca Municipal do Carballiño coa actividade Maxia Divertida conta Maxias, parte da iniciativa Ler conta Moito da Xunta de Galicia. A cita tivo lugar hoxe, venres 30 de agosto, ás 11 da mañá na Biblioteca Municipal do Carballiño. O Mago Paco presentou contos e historias a través de xogos e maxia, sorprendendo a pequenos e maiores coa maxia divertida que esconden os relatos. A risa foi o ingrediente principal na súa proposta, pouco convencional, pero moi divertida. A actividade forma parte do programa Ler conta Moito da Xunta de Galicia. Trátase dun programa de dinamización da lectura nas bibliotecas públicas promovido pola Xunta de Galicia en colaboración co Concello do Carballiño. Búscase achegar a lectura á cidadanía de forma lúdica e divertida, fortalecendo o papel das bibliotecas como espazos abertos de aprendizaxe. Valorar o libro en xeral a lectura como elemento de transmisión de coñecemento e de reflexión. E hoxe, Rivadavia volve atrás no tempo para celebrar o primeiro día da súa nova edición da Festa da Historia. Hoxe, falamos do programa de actividades para o día de hoxe e para os próximos días. O último fin de semana de agosto, Rivadavia trasladarase ao medievo coa Festa da Historia os días 30 e 31 de agosto e o 1º de setembro. Ao longo dos días, o municipio enteiro converterase nun escenario histórico vivinte co mercado medieval, o gran desfile ou o nomeamiento dos notables e o baile medieval. Dende o Concello de Rivadavia, falounos a concelleira de Cultura, Yolanda Gómez, que adiantou unha parte das actividades programadas para este ano. Esa Festa de Historia deste ano celébrase o 31 de agosto. Xa días previos, xa estamos todos co preparativos para montar a festa. A parte do 31, que é o día grande, o 30 e o 1 tamén temos actividades. O 30, sí, desde a mañán, o mercado artesanal xa estará funcionando, a parte de diversas actividades, como todos os anos, como pode ser a representación de Teatro do Malsín, a gran tirada de fogos de artificio, o concerto de festa. E despois, o domingo, sí que ese día, solo teremos o que é o mercado medieval. Destacar que este ano volvemos a recuperar o que é o mercado de artesanía, todo por a nosa zona histórica de Rivadavia, é dicir, por o barrio Sudeo, para así evitar que se perda esa esencia, non, de os pequenos postos na zona bella e que haxa algo para visitar, para ver, para dinamizar, para darlle vida o que é o casco histórico. Entón, contamos que recuperar outra vez o mercado de artesanía nesta zona vai ser moi importante pa festa en sí. Creemos que vamos ter moitos visitantes, como non, como todos os anos, inda que, bueno, hai que ser sinceros, cando a festa é último de agosto, día 31, como este ano, sole se ver un pouco aminorado a asistencia de público porque moita xente xa non está de vacacións. Pero así contamos con moitos visitantes e moita xente participar. O programa, por falar un pouco dele, é similar a todos os anos, o día grande que é o sábado, día 31, pois comenzamos como sempre co gran desfile que sale desde a zona do barrio da Estación hasta a Praza Mayor, recorrendo a maior parte das ruas de Rivadavia con todos os cadros de todas as actividades que se van levar a cabo do día, como pode ser o asedere de 22 nenos e nenas de Rivadavia, o baile medieval de donas e cabaleiros, os participantes no torneo medieval que é a tarde no Parque da Veronza, a cetrería, os soldados, bueno, todos os grupos, como ben sabedes, que participan.
Eso, pois, pouco máis destacar, saber que como ganó máis estades todos invitados a vir a Festa de Historia de Rivadavia. Tenemos pues, grupos novos de animación de rúa, concertos novos, pero que son as actividades básicas, se levarán a cabo como sempre. Si tenemos tamén a boda a su día, como sempre, e mercaremos todo con a moneda oficial da época medieval que vai vivirse en Rivadavia ese fin de semana, que será o maravedio. Bueno, pouco máis que dicirvos a favor da Festa de Historia deste ano. A celebración comezou hoxe, venres 30 de agosto, pola tarde, e se estenderá ata o luns 1º de setembro. Hoxe as actividades comezaron ás 6 da tarde co mercado medieval no casco histórico e coa apertura de portas do Castillo de los Sarmiento con diferentes espectáculos. Para o resto da noite haberá grupos de música, animación e teatro percorrendo as rúas da vila. Para rematar a xornada, ás 12 da noite haberá un concerto de Budiño na Alameda e posteriormente un espectáculo de lume e pirotecnia. O momento grande da festa chega mañá, sábado 30 de agosto. Este día, Rivadavia dará un paso atrás no tempo para regresar aos seus orixes medievais, cun amplo programa de actividades. Dende a apertura do mercado medieval ata o gran desfile inaugural e a boda xudía, os veciños e visitantes poderán desfrutar de torneos medievais, espectáculos de acrobacia e lume, un xantar medieval, concertos e moito máis. Durante a festividade, os asistentes se vestirán con traxes de época e utilizarán os maravedís, a moeda propia da festa, para vivir unha auténtica experiencia medieval. E o Concello de San Amaro repite este ano a celebración da nova edición do seu Festival Céltico e da súa Festa Galaica para despedir agosto nunhas xornadas cheas de moita tradición. O Concello de San Amaro confirmou unha nova edición das súas festas populares. O Festival Céltico e a Festa Galaica celebraránse os días 31 de agosto e 1 de setembro, respectivamente, con varias novidades para este ano. A programación desta nova edición comeza coas actividades do sábado, coas actuacións musicais dos grupos galegos Zurrumalla e Leira Buxo. Ademais, esta nova edición inclúe unha boda castrexa a cargo do grupo teatral Dar Trela, un xantar galaico, recreacións históricas, entre moitas máis actividades. Vamos, empezamos o sábado co terceiro festival céltico que se desarrolla en San Amaro. Empezamos con dúas bandas galegas bastante moi importantes no que é o panorama folk ou música de raíz. Música tradicional, onde está a Zurrumalla, que xa o ano pasado tivemos que cancelar debido á chuvia, pois este ano vamos a velos en directo, gracias que o tempo vai axudar, non? Según as previsións. Despois cerrará o festival, o terceiro festival céltico, Leira Buxo, que é tamén outro grupo tamén que xa estuvera no primer festival que se fixo en San Amaro, e que agradou moitísimo, e que a xente está moi contenta porque fan un espectáculo moi, moi chulo, e moi, move moita xente, e é importante iso nun festival. Por lo tanto, bueno, o primer día creo que xa está casi asegurado o éxito, porque vai haber moita xente que lle guste este tipo de música, e, bueno, pues esperemos que haxa moita xente ali no Castro de Las, que é donde vai ser a ubicación, digamos, do festival. O evento organizado polo Concello de San Amaro busca reivindicar as raíces dos seus antepasados de San Cibrao de Las, un enclave de referencia a nivel histórico e cultural, xa que é o castro con maior superficie excavada de toda a provincia de Ourense. Trátase dunha iniciativa que aglutina cultura, música e tradición ao redor dun dos enclaves turísticos de maior proxección deste municipio. Este tipo de eventos apoian a conservación do patrimonio cultural, conmemorando o pasado castrexo que tanto caracteriza a nosa comunidade. Sí,
Bueno, eu convido a todo o mundo que veña a todas estas actividades que temos este fin de semana, porque cada unha delas ten moito simbolismo, non? Empezando co que falaba ao principio, das 11 da mañá, pero que a unha media temos unha boda castrexa, logo temos música, temos xantar, temos recreacións históricas, vai haber unha demostración de combate, vai haber que iso tamén é moi importante, unha guía importante que é Felipe Senén, que todo o mundo coñecemos aquí no Carballiño, e un referente arqueolóxico e escritor, é unha persona que é superintendida no Castro de Las, para as 7 da tarde, que vai facer un percorrido por todo o Castro enseñándonos os segredos da cidade, non? Moitos dos veciños xa conocen algúns segredos da cidade, pero o arqueólogo sabe moito máis e poden levar aos sitios concretos. E depois xa, finalizando, vai haber un solpor máxico, onde tamén vai ser a última función de dar trela con música histórica e ancestral tamén. Así que, pois, nada, eu creo que nadie pode dicir que non ven. Non hai excusa para non vir. Bueno, creo que o tempo tamén, según as previsións, tamén vai acompañar, que o ano pasado non nos acompañou. O novo Cine de Leiro actualiza a súa carteleira para esta fin de semana con dúas novas películas, a película de animación para nenos Buffalo Kids e tamén a comedia española Odio el verano. O novo Cine de Leiro actualiza a súa carteleira como cada semana. Neste caso, ofrecerá unha dobre programación. Por unha banda, poderemos desfrutar de Buffalo Kids, película española baseada no relato corto Cuerdas de Solís García, obra que foi adaptada anteriormente en 2013 en formato curtametraxe. A película trata a historia de dous irmáns orfos que se embarcan nunha viaxe en busca da súa familia, unha incrible historia de amizade e valentía que conmove tanto aos máis grandes como aos máis pequenos. Poderase ver o venres 1º de setembro, luns 2 e xoves 5 ás 6 da tarde, e o sábado 31 e o domingo 1º de setembro ás 4 da tarde. Por outra banda, teremos Odio el verano. A película é unha comedia a cargo do director español Fernando García Ruiz. Conta a historia de tres homes que reservan, sen sabelo, a mesma casa para as súas vacacións familiares, convertendo o verán nun cómico exercicio de paciencia e tolerancia. Poderase ver o venres, luns e xoves, ás 8 da noite, e o sábado e domingo, dobre sesión, unha ás 6 da tarde e outra ás 8 da noite. Temporada alta e estado completo. La casa grande, que hai máis bonito que unhas vacaciones todos juntos en armonía. E hoxe a mañá, Raúl Jardiel, o adestrador do Club Deportivo Arenteiro, deu unha roda de prensa para falar de como se prepara o equipo para o partido de mañá e tamén para facer un repaso do que foron os últimos partidos da tempada e do que pode mellorar o equipo. Hoxe tivo lugar unha roda de prensa do Club Deportivo Arenteiro no que se abordou a preparación para a nova tempada, os resultados dos partidos recentes e os obxectivos para próximos enfrontamentos. Mañá o equipo verde enfrontarase ao Cultural Leonesa en Espiñedo e o adestrador do equipo, Raúl Jardiel, afirmou que enfrentan o partido de mañá con moita ilusión e agardan obter bons resultados. Pues con mucha ilusión de empezar a competir ya en temporada, aquí en casa, en nuestra casa, en la casa del Arenteiro y en este caso, ya digo, es el primer día, es el primer partido. Ya me han transmitido, lo he comentado otras veces, que aquí se crea un ambiente único, que se genera cierta magia, un vínculo importante entre el pueblo y el equipo, y la verdad que tengo ganas de vivirlo a nivel personal, porque es la primera vez que va a pasarme, pero también porque tengo ganas de que el equipo vuelva a competir, de que el equipo muestre el nivel que tiene y mejoremos respecto al partido anterior y esa motivación también de querer llevarnos tres puntos. O sea, todos los partidos son atractivos simplemente porque hay tres puntos en juego. Este lo es más porque es el primer día que lo hacemos entre nuestro público. Bueno, otro día hubo
bastantes cosas del equipo que nos gustaron, que me gustaron. A nivel de personalidad, de atrevimiento, de cómo caramos el partido, que creo que empezamos bien. Creo que no esperamos a que el equipo cometiera un error para tratar de ganar el partido en base a un error que cometa el rival, sino que fuimos a intentar ganarlo nosotros, a provocar cosas. Y en ese sentido, ya digo, en ataque me gustaron muchas conductas, con balón, tuvimos cierto dinamismo, cierta fluidez. Creo que defensivamente en muchos momentos del juego también tuvimos una buena organización, robamos pronto el balón, tuvimos buenos ajustes. Pero también es verdad que hay cosas del juego, aspectos del juego que creo que tenemos que hacer mucho mejor y que son importantes. En ese sentido lo hemos hablado con los jugadores, están detectados y tenemos que mejorarlo. Concretamente creo que en ataque tenemos que tener mucha más intención de hacer daño, en conductas individuales, en conductas de posicionamiento, tenemos que pisar más área, tenemos que llegar con más gente, tenemos que tener más hambre de gol. Y también defensivamente hay algunas situaciones que tenemos que mejorar a nivel de contundencia y de organización, sobre todo en defensas circunstanciales, ¿no? Que llamamos aquellas defensas que tienen que ver con la pérdida de la pelota. Entonces, bueno, tengo la satisfacción de que hicimos bien muchas cosas y las que no hicimos bien las tenemos detectadas. Evidentemente, a las alturas que estamos de competición, una plantilla relativamente nueva, un cuerpo técnico nuevo, que además está pariendo poco a poco, ¿no? Que los jugadores van llegando durante la pretemporada, pues prácticamente te puedo decir que tenemos que mejorar en todo, ¿no? Pero es verdad que vamos evolucionando y ese es el camino. E hoxe, 30 de agosto, é o Día Internacional do Tiburón Ballena. Dende o ano 2008, cada 30 de agosto, rendese homenaxe ao peixe máis grande do mundo, grazas ao Día Internacional do Tiburón Balea, que foi proclamado na segunda Conferencia Internacional do Tiburón Balea que tivo lugar en México. Alí, 40 países comprometeronse a poñer todo o seu esforzo en protexer e axudar a esta especie a evitar a súa extinción. O tiburón balea é o peixe máis grande do mundo, segundo a Organización Internacional para a Conservación Mariña Oceana. Pode medir ata 20 metros de longitude e pesar máis de 34 toneladas. Este enorme exemplar non é carnívoro, senón que se alimenta principalmente de plancto, unha mestura de diminutos organismos vexetais e animais que consegue reter e filtrar polas súas branquias. O Día Internacional do Tiburón Balea creouse coa intención de concienciar sobre o perigo que a pesca ilegal, a contaminación dos mares, o tráfico de barcos e o turismo insostible traen para a vida destes enormes titáns do océano que están a piques de desaparecer. Este espectáculo natural poco frecuente también atrae a buceadores y submarinistas. En cuanto a previsión meteorológica para esta fin de semana, tenemos un clima nublado con intervalos de lluvia. No Carballiño, las temperaturas irán dos 15 grados de mínima hasta los 31 grados de máxima, mientras que en la capital do Ribeiro oscilarán entre los 17 y los 32 grados, con la misma evolución atmosférica carballinesa. E iso foi todo por hoxe. Lembramos que podedes acceder a máis información na nosa páxina web www.badalnovas.com. E lembramos tamén que a farmacia de Garda para hoxe é a de Dolores Campos, na rúa Calvo Sotelo, número 16. Moitas grazas e que teñan unha moi boa fin de semana. O Concello do Carballiño despide aos nenos saharauis do programa SOGAPS cun agasallo tras unha visita cultural. O Carballiño acolleu a actuación do Mago Paco para fomentar a lectura entre os máis pequenos, parte da iniciativa Ler Conta Moito da Xunta de Galicia. Rivadavia dá comezo hoxe ás actividades para a nova edición da Festa da Historia que celebrará o seu gran día mañá sábado.
O Arenteiro segue preparándose para a nova tempada. Mañá enfréntase ao Cultural Leonesa en Espiñedo.